Seguramente esta sexa unha das paredes que máis chama a atención do Museo das Mariñas. O que temos aquí son restos da decoración das aulas destas escolas dos García Naveira, a primeira escola que eles fundaron xunto co asilo na actual avenida Jesús García Naveira. Estas escolas destacaban pola renovación non só arquitectónica, sino tamén pedagóxica do discurso que nelas empleaba e por iso ter dentro das aulas restos de baleas ou de animais mariños entendemos que funcionaba un pouquiño como o parque do pasatempo, como unha forma de chamarlle a atención aos alumnos para que se esforzasen e para que tratasen de aprender moito máis. Xunto con isto, coleccións de minerais, obxetos curiosos ou cuadernos e libros que utilizaban nas súas aulas compoñen toda a decoración deste corredor que temos dedicados á memoria dos dous filántropos da cidade.